grabando. Benvidos a todas e a todos á Casa do Saber, a sede da Vicerreitoría do Campus de Lugo, que vos acolle con moita satisfacción neste segundo premio Rafael Crecente, no que vamos facer entrega a Elisca Falcobá do premio, do galardón que foi creado polo IBADER e polo Grupo Laborate da USC para facer homenaxe de Rafael Crecente, do profesor Rafael Crecente, que foi o primeiro que empezou a traballar en temas de xestión territorial aquí no campus de Lugo, que foi ese innovador que creou a escola, e o que hoxe tamén facemos unha homenaxe. E, a min este é un premio que me gusta moito, que ademais o ano pasado me tocou así recién entrada, xa foi creo que o primeiro acto, e agora, un ano que pasou voando, volvemos a estar aquí, e encantada ademais de que este ano sexa aquí na Casa do Saber. E eu pouco máis teño que contar, que dar as palabras a que realmente vai ser o protagonista hoxe, e en primeiro lugar é a Pablo, a David, que é o encargado de laboratorio, o que vai a comentarvos un pouco como vai ser o acto. Gracias, vicerreitora. Non sei se me escoita así, ou con micro, así se escoita, verdad? Bueno, benvidas. Primeiro agradecer o saúdo da vicerreitora e que este aquí con nos apoiando este acto, e, en segundo lugar, darvos a benvida a todas e a todos, non? Xa sabedes que sodes un piar importante nesta comunidade que xa está creada, e vos agradecemos de veras que estedes aquí. Para nós este é un acto bastante moi especial, porque, como xa dixen en alguna ocasión, nos permite, como decía a vicerreitora, lembrar esa prolífica trayectoria do noso amigo e compañeiro Rafa. Como xa sabedes, deixounos un gran legado a nós, á universidade e á sociedade, que moitos de vós conocedes ben, porque aparte de compañeiros e de seguir os outros tamén sodes amigos, pero tamén hai que dicir, non me quero poñer pesimista, xa sabedes que non é o meu estilo, tamén hai que dicir que cando perdemos unha persoa con tanta visión, tamén nos deixa un oco, non? Nos deixa un oco irrecuperable. Entón, por iso tratamos tamén de crear este premio para facilitar, para fomentar e para impulsar as ideas innovadoras no que fai a xestión territorial. Nos parece que é importantísimo e cada vez máis necesario, non? E neste senso, decir que o premio desta segunda edición xa non vou adiantar moitos detalles, porque despois a premiada xa nos vai a falar con detalle do proxecto, pero sí dicir que o premio este ano se nos vai para a comarca de Valdeorras, e xa vos digo, é un premio que trata por unha parte de recuperar o patrimonio etnográfico, e non vou a comentar máis detalles sobre isto, simplemente falar unha casualidade, que cando estábamos buscando o lugar para celebrar este acto, que algún recordaréis do ano pasado foi no Salón de Actos da Escola Politécnica, este ano estaba ocupada, outras salas se nos axustaba un pouco,
e finalmente viñemos a aterrar aquí nesta Casa do Saber que contén o Museo Universitario da Domus do Mitreo. Entón, falando de legados e de patrimonio, penso que foi unha casualidade moi ben acaída que estemos aquí nesta casa sobre outra casa do século III ou do século IV. Bueno, a vicerreitora fai máis antigua, pero ten moitos anos, entón, polo tanto, pois, bueno, foi unha casualidade que tamén para os que non o conociades vos quería comentar. Bueno, e en segundo lugar, entre outros temas, a iniciativa premiada tamén trata de recuperar terras colindantes a ese patrimonio que despois nos vai a explicar, terras colindantes que ademais menciona, teño por aquí unhas notas, pero non sei se me acordarei exactamente, menciona en verbas da premiada, dice, esta foi unha frase que me quedei no texto, dice: trata de facer actividades agrarias rendibles e atractivas cando temos un acceso limitado á terra. Vale, e este é un tema, este é un reto territorial xa, que implica a propiedade e a súa xestión, e este era un tema moi de Rafa, non sei se un tema ou unha teima, pero este era un tema moi de Rafa e un reto territorial que ainda sigue sendo unha prioridade do Laboratorio do Territorio hoxe en día, non? Como mellorar a xestión da terra que temos. E nese sentido, penso que o premio pode ter un impacto interesante porque podes ter un efecto de demostración sobre outras zonas que teñen a mesma casuística que despois nos van a explicar. Ben, un reto territorial importante, e para facer fronte a estes retos territoriais, por suposto, fai falta conocimiento. Vindo da universidade, a investigación é unha ferramenta para ter ese coñecemento, hai que transferir ese coñecemento, pero tamén fan falta ideas creativas, fan falta persoas con iniciativa, persoas con ideas disruptivas, como era Rafa, fan falta persoas que creen oportunidades aproveitando de forma sustentable, pero mi pasea Simón, aproveitando de forma sustentable a multifuncionalidade do territorio. Ben, bueno, pois, para presentarvos a unha persoa que cumple con este perfil, que temos esta cosa, convidamos a Xavier Simón, que xa moitos de vos coñecedes. Ele é profesor do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, é experto en economía ecolóxica e agroecoloxía, e ademais traballa en temas moi interesantes, e aí sí que teño que mirar a chuleta de novo, como son os sistemas alternativos de consumo e produción de alimentos, o metabolismo social e os indicadores biofísicos de sustentabilidade, o patrimonio inmaterial e o desenvolvemento rural, ou as enerxías renovables. De feito, ven de ser recentemente coordinador do recén creado Observatorio Eólico de Galicia e, por lo tanto, con experiencia nestes temas, penso que é un convidado moi especial e o que lle quero agradecer que aceptara de tan bo grado o convite. E, bueno, e a vos reiterarvos as grazas por vir e esperar que disfrutedes deste relatorio que nos vai a presentar Xavier, que se denomina Agroecólogos Unidos pola Xestión Territorial. Sin máis, gracias a todos e dou a palabra xa a Xavier. Gracias. Boa tarde a todos e a todas. Non debe haber moitos economistas aquí, non debe ser demasiado común que haxe economistas directamente vinculados coa xestión territorial a Colaborate. Por lo tanto, para min é un placer participar neste acto polo excepcional que debe ser a participación dun economista, pero sobre todo para min é un placer participar neste acto por proceder ao convite de quen procede, de todos vos que representades, como acaba de decir David, a continuidade dun traballo iniciado hai 2 décadas
polo compañeiro Rafa Crescente. Entón, grazas por terme convidado. Tamén quero felicitar, aínda sin coñecer aínda o traballo, pero estou seguro que ten a calidade que merece a Elisca pola súa chega e por ter sido merecedor deste recoñecemento por parte dos compañeros e compañeiras que formades o Laborate. Entón, eu quero agradecervos o Laborate terme convidado, pero sobre todo o que quero é agradecervos que teñades mantido acesa a luz da esperanza nun mundo rural vivo. Quero agradecervos, sobre todo, ademais, por terdes mantido o compromiso científico e político iniciado hai 20 anos polo compañeiro Rafa Crescente, que en paz descanse, pero tamén quero agradecervos por manter vivos os compromisos e soños dos galegos e as galegas, dos homes e as mulleres do mundo que estamos indignados polas injustizas xeralizadas as que conduce o capitalismo, o industrialismo exacerbado curtoplacista, unidimensional e absolutamente corrompido pola falsa creenza no crecemento económico e pola ausencia de controis democráticos sobre as decisións empresariais duns poucos en vivir o macro big business. Estamos indignados, somos moitos os que estamos indignados, e estamos moi indignados e hai demasiadas evidencias de que a indignación é moi necesaria. E eu me vais a permitir que mostre algúns elementos que me levan a min e a moitos outros a estarmos moi indignados antes de contar o que adiantaba David en relación coas propostas innovadoras que debemos construir entre todos e todas. Estas evidencias da indignación non proceden de ninguna organización ecologista, extremista, nin marxista, nin comunista, nin nacionalpopulista. Estes indicadores proceden, e todos vos os podedes encontrar, como os encontrei eu, unha publicación realizada por Nacións Unidas, publicación que foi lanzada hai 2 meses e medio e que aínda non está finalizada, pero que xa podedes encontrar, xa podemos encontrar eses indicadores, non? A publicación chamase Global Assessment on Biodiversity and Ecosystem Services e está realizada por un panel independente intergobernamental creado por Nacións Unidas en 2012 que se chama Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services, o IPBES. Aí está todo isto, e non vai haber moito tempo, e espero que non sea moi reiterativo, pero me apetece compartir con vos eses indicadores, unha parte deles, hai centos de indicadores, vale? Para construir a indignación. Nacións Unidas, e esta organización, os separa en distintos ámbitos, e comeza por un ámbito xeral, onde di que o 75% do ambiente terrestre está severamente alterado ata a data de hoxe por accións humanas, e que no caso dos ecosistemas mariños, esa alteración severa afecta o 66% dos mesmos. Indica que máis ou menos 60 millóns son as toneladas de recursos renovables e non renovables extraídas a nivel mundial cada ano, casi un 100% desde 1980. Indica, por outra parte, que máis do 85% dos pantanos que existían no ano 1700 perderanse no ano 2000. E que o ritmo de destrucción dos pantanos é superior ao ritmo de destrucción dos bosques. En relación coas especies e as poboacións dos animais, di este informe que decenas a centos de veces é a media en que a taxa actual de extinción de especies globais é maior en comparación que a extinción de especies nos últimos 10 millóns de anos. Decenas de centos de veces máis aceleradamente. Tamén di que hai ata 1 millón de especies ameazadas de extinción. Di, por outra parte, que case un 33% dos arrecifes que forman corais están destruídos e que máis dun 33% dos mamíferos mariños están ameazados de extinción. Tamén indica que máis ou menos 560 son o número de razas domesticadas de mamíferos que se extinguiron ata 2016. Tamén nos indica, no ámbito da alimentación e da agricultura, nos indica que o
o 23% das áreas de terra que experimentaron unha reducción da productividade debido a unha degradación da terra, o 23% das terras. Tamén nos indica que máis do 75% dos cultivos que fundamentais para a nosa alimentación dependen da polinización dos animais. Tamén nos indica ese informe que entre 235.000 e 577.000 millóns de dólares é o valor anual da produción global de cultivos en perigo debido á perda de polinizadores. Ben, é verdade que é unha porcentaxe moi pequena en relación ao Produto Interior Bruto global mundial, pero sin a produción agraria, toda a demais cadea pode romper. Tamén nos indica ese informe que máis ou menos o 11% da poboación mundial está desnutrida. Aproximadamente 800 millóns de personas están desnutridos na época da superabundancia de alimentos. Tamén nos di Nacións Unidas que o aumento da transformación da terra para a agricultura entre 1992 e 2015 a costa dos bosques supuxo un 3%, foi un 3%. Tamén indica que o 25% da terra sen xeo do mundo é usada para pastar e que máis ou menos o 70% das terras, que representa máis ou menos o 70% das terras secas. Tamén nos di que máis ou menos o 25% son as emisións de gases de efecto invernadoiro causadas globais, causadas pola limpeza das terras, a produción de cultivos e a fertilización, con alimentos de orixe animal que contribúen co 75% desa cifra. Por lo tanto, o noso consumo de carne, de todo tipo de carne, é o principal indicador das emisións, unha das principais causas das emisións que proceden da agricultura. Tamén nos di que 100.000 millóns de dólares é o nivel de apoio financeiro que nos países da OCDE, é dicir, nos países ricos, existe para a agricultura potencialmente perxudicial para o medio ambiente. É dicir, que os países ricos estamos financiando cos nosos impostos unha agricultura que é potencialmente perigosa para o medio ambiente e, por lo tanto, para as persoas. En relación cos océanos e coa pesca, a indignación procede de que o 33% das reservas de peixes mariños en 2015 póñense a niveis insostenibles. E o 66% das capturas se realizan no seu nivel máximo. A indignación tamén procede de que máis do 55% das zonas oceánicas están cobertas por pesca industrial e non por pesca artesanal. Ademais, alrededor do 50% da cobertura de corais vivos dos arrecifes foron perdidos desde o ano 1870. E tamén nos indica que alrededor de 400 son os ecosistemas costeiros que están mortos, que teñen un nivel baixo de oxígeno. En relación cos bosques, o que nos di o informe de Nacións Unidas é que a expansión agrícola que se produciu a expensas dos bosques representou o 50% destes. Tamén nos di que a diminución da taxa neta de perda de bosque desde a década de 1990, excluindo as asignadas para a extracción de madeira ou agrícola, representa o 50%. Tamén indica que son 290 millóns de hectáreas, aproximadamente o 6%, a cobertura forestal autóctona que se perdeu entre 1990 e 2015, e que hai 110 millóns de hectáreas que representan o aumento da área de bosques plantados desde o 90 ao 2015, e que hai máis de 2.000 millóns de persoas que dependen da leña para a súa supervivencia. En relación coa minería e a enerxía, dan moitos indicadores, só a nomear un deles, e é que son 345.000 millóns de dólares as subvencións globais no planeta, na economía global, que os gobernos dan aos combustibles fósiles. 345.000 millóns de dólares anuais. En relación co ámbito da urbanización e o desenvolvemento, Nacións Unidas apunta que a longitude das novas estradas pavimentadas previstas para o ano 2050, vamos a seguir apostando polo mesmo modelo de transporte, van a representar 25 millóns de kilómetros, cun 90% desas novas estradas construídas en economías subdesenvolvidas ou en vías de desenvolvemento. Tamén nos indica que o aumento da poboación mundial entre 1970 e a actualidade representou o 105%, máis que duplicou. Tamén nos di ese informe que hai máis de 2.500 conflictos no mundo en relación cos combustibles fósiles, ca agua, cos alimentos, co acceso aos recursos naturais, e que máis de 1.000 activistas ambientais foron asesinados entre 2002 e 2013. Máis de 1.000 persoas foron asesinadas. Como non vamos a estar indignados si, ademais, hai máis ou menos 4 millóns de persoas que dependen principalmente de medicamentos naturais
para ter unha boa calidade de vida e para tallar algunhas das súas enfermidades. E hai 820 millóns de persoas de xente que afronta a inseguridade social alimentaria en Asia e en África, e unha parte dela trata de chegar a Europa e morren no estreito. Como non vamos a estar indignados se aproximadamente o 40% da poboación mundial carece de acceso a auga potable e limpa, e máis do 80% das aguas residuais descargadas en medio acuático son sin tratamento. Ademais, aproximadamente entre 300 e 400 millóns de toneladas son os metais pesados, disolventes, lodos tóxicos e outros residuos procedentes de instalacións industriais que se inciden anualmente nas aguas do planeta Terra. Finalmente, neste ámbito, o aumento da contaminación plástica desde 1980 é 10 veces superior. Finalmente, en relación co cambio climático, que todos somos conscientes do que está pasando aí, Nacións Unidas nos di que o aumento do nivel medio do mar desde 1900 foi entre 16 e 21 centímetros e que se produciu un aumento do 100% desde 1980 nas emisións de gases de efecto invernadeiro. Desde 1980 a actualidade, un aumento do 100%, aumentando a temperatura global media en polo menos 0,7 grados centígrados. Como non vamos estar indignados se o 5% das especies globais, das especies están ameazadas por ese cambio climático e pola estimación dun incremento do 2%. Pero se non se incrementaran o 2%, se a estimación baixa do 2% non fora tal e a temperatura se incrementara en 4,3 grados, sería máis do 16% das especies as que estarían ameazadas. Por lo tanto, fun demasiado detalle e vos aburrín con isto, pero son indicadores que para min son moi claros. Confío neses indicadores porque están realizados a partir de uns estudos rigurosos e, polo tanto, eu, alo menos, e moitos dos que estamos aquí como universitarios dunha universidade pública non podemos mirar para outro lado e temos que facer pensar a situación na que nos encontramos. Entón, a proposta que eu quero plantear aquí a partir desta oportunidade que me dá o Laborate di o seguinte: denomino a gobernanza reflexiva agroecolóxica. A gobernanza reflexiva agroecolóxica, como marco de análise, construíse a partir da creenza de que as respostas aos nosos problemas máis urxentes, como os que acabo de nomear, requiren propostas que se fundamenten no cuestionamento social e político da orde establecida. O dicía antes o David. Xa non son útiles nin as tecnoloxías, nin as institucións, nin as políticas que propiciaron eses problemas. Non vamos a poder resolver os problemas cas mesmas tecnoloxías e cas mesmas institucións que os crearon. É dicir, necesitamos estruturas sociais, procesos organizativos que poidan responder de forma flexible aos problemas que xeraron ou poidan xerar esas mesmas estruturas a partir da rigidez epistemolóxica e política que as caracteriza. Esta reflexividade dos procesos sociais debe ser parte das novas dinámicas que se sitúan máis alá da acción dos gobernos, da política entendida como acción do Estado ou das administracións. A gobernanza reflexiva agroecolóxica está inserida na análise nos sistemas agroalimentario, no sistema enerxético, no sistema de transportes e no sistema territorial. Acompáñase de estruturas de acción que deixan á marxe os intentos para impoñer solucións técnicas únicas para todos os problemas, o que na literatura científica se coñece como one size fits all models, reafirmándose ademais en que o business as usual is not an option. Os negocios e os emprendimentos, como se fixeron ata agora, non son unha opción. Para enfrontar esta situación é necesario que o alcance e a dimensión que fixemos para as nosas estruturas de gobernanza social, é dicir, a forma na que as sociedades nos organicemos para resolver todas as necesidades cotiás, se insidan dentro do paradigma da economía ecolóxica en xeral e da agroecoloxía en particular. Os sistemas alimentarios, os sistemas enerxéticos, os sistemas de materiais e todos os sistemas de servizos deberíanse configurar con esa perspectiva de economía ecolóxica, o que suporía tres elementos. O primeiro é considerar que os sistemas económicos están incluídos nun sistema maior, o social, e que ambos
o social e o económico, son subsistemas doutro sistema maior, a biosfera. A realidade que temos hoxe non é esta, evidentemente, non? En segundo lugar, os sistemas socioeconómicos son sistemas abertos e entrópicos, o que significa que haberá intercambio de enerxía e materiais con outros sistemas que se degradarán de forma irreversible. Isto tampouco é o que ocorre na actualidade. O sistema económico vixente fundamentase na física newtoniana, que está superada hai moito tempo. Seguimos pensando no movimento perpetuo, da posibilidade do movimento perpetuo, non? De que podemos ir de A a B e de B a permanentemente, e isto non é así. O mundo, a realidade física do mundo, esa que tratamos de gobernar, funciona a través da lei da entropía. E en terceiro lugar, desa relación xerárquica e desas características sistémicas derivanse unha serie de principios expresados cualitativa e cuantitativamente que conformarán a gobernanza social. E sobre isto é sobre o que eu quero avanzar un pouco, non é moito. Espero non aburrirvos. Esta transformación alcanza o ámbito da ciencia e da política. A nova ciencia, a ciencia postnormal, a meta xa non é alcanzar a verdade, e eventualmente conquistar a natureza. Senón, o obxectivo é a procura dunha relación armoniosa entre a humanidade e a natureza. Unha dimensión histórica, necesariamente, no sentido de incluir a reflexión humana sobre o cambio pasado e futuro, todo o cal convértese nunha parte integrante da caracterización científica da natureza e do noso lugar nela. Temos que dialogar sobre eso. Non está imposto. É un proceso histórico, é o que significa o historicismo. A gobernanza reflexiva agroecolóxica requerirá transformar científicamente todas as formas de producir, consumir, ser e existir, mentres políticamente se moviliza a creatividade colectiva e o enxeño social. Esta nova perspectiva, quero apuntar que eu non pertenzo a ninguna organización política. Digo, por si alguén está pensando que veño aquí a dar un... Non pertenzo a ninguna organización política. Pertencín durante moitos anos a unha, pero hai moito tempo que non pertenzo a ninguna organización política. Son membro do Departamento de Economía Aplicada e ese é o motivo por que estou aquí, economista, doutor en Economía desde o ano 1995 e profesor titular de Economía Aplicada, de acordo? Non milito en ninguna organización política, por si alguén está pensando que este ven aquí de non sei que, non. Bueno, esta perspectiva da gobernanza reflexiva agroecolóxica provocará a multidimensionalidade, que se vai a manifestar en tres ámbitos. O primeiro, na escala. Ten que haber multidimensión no ámbito da escala. Isto significa que debemos combinar organizacións e axentes que traballan a diferentes escalas territoriais, cuxas decisións foron condicionadas ou teñen repercusións a través do tempo. En segundo lugar, a multidimensionalidade ten que ser de obxectivos. Non podemos traballar cun único obxectivo nas nosas organizacións, senón cunha multiplicidade de obxectivos, ao contemplarse e compatibilizarse obxectivos e fins que se expresan en diferentes linguaxes a través desas distintas escalas. En terceiro lugar, a multidimensionalidade tamén é de actores, non de actores, é dicir, debe participar unha diversidade de suxeitos con roles sustantivos específicos na toma de decisión, e non unha elite de científicos ou de políticos que deciden todo o que haxa que decidir. En resumo, diferentes escalas onde emerxen diversos obxectivos que manexa unha diversidade de actores mediante múltiples formas de conectividade converxendo os intereses dos participantes nos procesos sociais. Este marco analítico, que evidentemente non inventei eu simplemente o estudei, o estou estudando e vou a nomear algúns autores, pero a poucos, pero que isto sae de lecturas, de acordo? E de análises. Este marco analítico e político da gobernanza reflexiva agroecolóxica presenta 6 dimensións que imos tratar con detalle a continuación e que é a última parte da miña presentación antes das conclusións. En primeiro lugar, os elementos que contribúen a construir as alternativas ao sistema agroalimentario e territorial convencional derivan o seu significado da relación recíproca que se establece entre os actores e as súas comunidades dentro dos espazos sociais e ambientais nos que desenvolven as súas accións. É dicir, serán os procesos de aprendizaxe social e non a deducción formalizada tan habitual nas ciencias positivistas
por medio da cal, da aprendizaxe social, por medio da cal os actores sociais dentro das súas organizacións avalíen e reconsideren os seus supostos de partida, os seus acordos e as súas prácticas para identificar as solucións colectivas aos problemas que comparten. A deliberación e o diálogo, entendida a deliberación como diálogo conducido para producir opinións ben informadas, na que os participantes están dispostos a revisar as súas preferencias como consecuencia da nova información, da discusión, esa deliberación será o driver, será o conductor da reflexibilidade. É dicir, non podemos estar en posicións dogmáticas, senón que temos que ter a nosa mente aberta e reconsiderar a nosa postura na medida en que vayamos recibindo información. Vale, ese é o primeiro pear, a primeira dimensión da gobernanza reflexiva agroecolóxica. En segundo lugar, o uso do diálogo para a construción da aprendizaxe social se operativiza cando tecemos redes de coñecemento que se conforman mediante a combinación da transdisciplinariedade, que incorpora diferentes sistemas de coñecemento disciplinario. As disciplinas científicas son necesarias, sen dúbida, pero tamén coñecemento campesiño, coñecemento comunitario, coñecemento indígena onde o haxa. E tamén a investigación participativa, é dicir, temos que ser capaces de incorporar os científicos, pero tamén grupos sociais, comunidades rurais e urbanas, produtores e consumidores. Xorde desta forma un coñecemento específico, é dicir, un coñecemento propio de cada comunidade, nun espazo concreto, cun recursos específicos que se organizan mediante uns acordos particulares entre os participantes. De acordo? Esta é a segunda dimensión da gobernanza reflexiva agroecolóxica. En terceiro lugar, a gobernanza reflexiva agroecolóxica é, ante todo, unha proposta que se basa en solucións locais. As novas propostas innovadoras para o sistema agroalimentario e para o sistema territorial poden ocorrer en escalas que non sexan a nacional, ocorrendo a través de escalas entre elas e as xurisdiccións tradicionais. É dentro deses lugares onde a creatividade cultural e as estruturas ecosistémicas que configuran as relacións entre os sistemas humanos e non humanos se combinan para producir as solucións específicas para desenvolver un novo sistema agroalimentario ou un novo sistema territorial. As alternativas serán o resultado de combinar escalas e lugares de intervención, desde o individual ou familiar ao comunitario, regional, nacional e global. As decisións serán locais, tomadas por agentes locais, pero nutriránse e terán efectos a través de diferentes escalas. Por exemplo, Rosset e Altieri refírense a esta característica denominando a site specificity, é dicir, que está caracterizándoa tamén en términos tecnolóxicos. A especificidade non só é ambiental, social e cultural, senón tamén tecnolóxica. Afirman que, aínda que os principios agroecolóxicos teñen unha aplicación universal, as súas prácticas tecnolóxicas mediante as cales se operativizan dependen das condicións socioeconómicas e ambientais prevalentes en cada lugar. Iso conéctase coa necesidade de investigación local enumerada antes, e esta é un motor do proceso de aprendizaxe social, como se comentou tamén anteriormente. En cuarto lugar, estas características da gobernanza reflexiva agroecolóxica complétase ao afirmar que non se deben considerar criterios ou óptimos universais, únicos, superiores, para calquera situación en todas as escalas en calquera momento, que é o que ocorre na actualidade. Hai un único criterio, que é o diñeiro, unha única vara de medir que é o diñeiro, e un único criterio que é a eficiencia ou a productividade. Temos que abrir a nosa mente se realmente nos indigna o que está pasando no mundo e buscar multicriterios, novas formas de tomar as decisións. As diversas formas de evolución histórica deron lugar a culturas, formas de vivir con valores e obxectivos sociais cuxa simple agrupación resulta totalmente infructuosa. Esta evidencia sitúase frente á tendencia do sistema dominante cara á homoxenización dos patróns de consumo e de produción, cara á centralización do poder e á globalización dos mercados homoxéneos. A agroecoloxía construíse coa diversidade de escalas e actores e coa multiplicidade de obxectivos. Desde o ámbito da produción, onde a tese dos óptimos diferenciais de Chayanov explica a persistencia de unidades productivas, se explica a persistencia de unidades productivas con conductas aparentemente antieconómicas. Desde o ámbito da produción ao ámbito do consumo, onde é posible compartir decisións de consumo
é dicir, sacar o consumo do ámbito individual, compartir decisións de consumo e separar a satisfacción das necesidades da compra de bens e servizos privados. De acordo? Entón, encontramos aí distintas iniciativas onde se produce e se consume dunha forma diferente. A perspectiva agroecolóxica da gobernanza reflexiva, o estar orientada cara e polos actores, abre posibilidade para crear lugares máis seguros alimentaria e territorialmente. Desde o momento en que a xente toma a decisión sobre con que alimentos e con que mercados se vai a relacionar, que tecnoloxía desenvolver, pensando con que criterios de pensando nos criterios da saludabilidade e de cultura, nese momento esas persoas estarán exercendo un dereito básico, o dereito á soberanía alimentaria. En quinto e penúltimo lugar, a partir da transdisciplinariedade e da investigación participativa, derívase a quinta dimensión, que é a necesidade da participación dunha comunidade extendida de pares nos procesos de diagnóstico e proposta de solucións. Isto significa que son moitos os actores e as institucións que están implicados na gobernanza reflexiva do sistema agroalimentario e territorial. O sector público e privado, os propietarios e as súas comunidades, os grandes e os pequenos produtores, os consumidores individuais e colectivos, os traballadores, os desempregados e os retirados, os homes e as mulleres. Nesta comunidade extendida de pares, as persoas locais e as súas comunidades converteránse en axentes moito máis claves para a configuración do sistema agroalimentario e territorial, canto máis local sexa a resposta dada aos retos do sistema. Nesa comunidade extendida de pares se engloban os mercados locais. Fixar acordos entre produtores agroecolóxicos e consumidores locais e regionais é un mecanismo de forza para o avance das propostas agroecolóxicas. A busca de solucións flexíveis para acordos locais que permitan mobilizar recursos territoriais en sociedades rurais abandonadas e envellecidas é un motor indispensable para a recuperación agroecolóxica deses territorios. En sexto e último lugar, fai máis de 30 anos, o sociólogo brasileiro Paulo Freire xa lle asignaba ao diálogo non só a característica de ser útil para entender o mundo, senón, ademais, Freire recoñecía que cando dialogamos, cando pronunciamos o mundo, estarémoslo transformando. A agroecoloxía desenvolve esta dinámica orientada á acción, á transformación social e ambiental dos sistemas de produción e consumo, da reorganización territorial, redirixindo o sistema agroalimentario cara a solucións socialmente xustas e ambientalmente sustentables. A combinación de competencias derivadas das diferentes formas de coñecemento recoñecidas e as diferentes perspectivas e de compromisos ao dar entrada a unha alta variedade de axentes determinarán a calidade das propostas alternativas, tal e como afirmaban Funtovich e Ravet xa no ano 1993. Esta calidade está inserida con altas doses de incerteza. Incerteza ca que os científicos positivistas non están acostumados a traballar. Pero no mundo social, na realidade actual, as incertezas están presentes, tanto no ámbito do coñecemento como dos valores. E ocorre sen que sexa posible a separación entre o obxectivo e o subxectivo, entre o positivo e o normativo. É dicir, as solucións para os sistemas territoriais, enerxético-alimentarios, locais, requiren xerar estruturas que permitan a súa avaliación mediante criterios diferentes aos convencionais, ser útiles para o proceso de toma de decisións cara a sustentabilidade e ter valor en sí mesmos. As dimensións enumeradas para os procesos de aprendizaxe social que se desenvolven para buscar solucións locais aos problemas sociais e ambientais do sistema alimentario mediante a combinación de actores, obxectivos e escalas, dentro do paradigma da gobernanza reflexiva, se condensan na aparición de novas formas de conectividade entre actores e espazos e se condensan, así mesmo, na converxencia de diferentes intereses a través de distintos ámbitos políticos. En palabras de Rosette e Altieri, a organización social é un medio cultural sobre o que a agroecoloxía medra e as metodoloxías dos procesos sociais aceleran ese crecemento. O noso papel como investigadores, desde o meu modesto punto de vista, é desentrañar cales son os conectores e como funcionan e cales son as súas rixideces e como se poderían atenuar. O noso papel como investigadores
de forma que sexa posible aumentar a converxencia entre actores ou derivar leccións útiles para converxer noutros territorios, como se agregan os valores ambientais, sociais e económicos das novas alternativas e como se divulgan. Ese, desde o meu modesto punto de vista, é o noso obxectivo como investigadores dunha universidade pública. Dentro do marco presentado, é necesario que discutamos, que dialoguemos sobre as prácticas sociais que desafían a orde establecida e que teñen vocación de permanencia e de difusión. Só así, amigos e amigas, se manterá acesa a luz da esperanza nun mundo rural vivo. Só así avanzará o compromiso científico e político iniciado por Rafa Crecente hai 20 anos. Só así os galegos e as galegas, os homes e mulleres do mundo indignados polas injusticias xeralizadas, podemos manter a loita por un mundo mellor e os soños pola felicidade humana. Gracias. Boa tarde. Vou a pasar a dar lectura á acta de se recollen as decisións relacionadas coa concesión deste ben. Na sesión do Consello Científico do IVADER do pasado 22 de maio, o señor director informa que con data desde maio de 2019 recibiuse a proposta de valoración das candidaturas ao Premio Rafael Crecente elaborada pola Comisión deste Consello Científico encargada de levar a cabo a avaliación das correspondentes candidaturas a dito premio. Dita valoración expresa o seguinte: no día 2 de maio de 2019, ás 10:30 horas, tivo lugar no edificio Cactus do Campus Terra a reunión da Comisión do Consello Científico do IVADER encargada de levar a cabo a avaliación das candidaturas para o Premio Rafael Crecente a iniciativas innovadoras de xestión territorial formada polos seguintes membros: profesor David Miranda Barros, profesor Pablo Ramírez Rego e profesor Antonio Iglesias Becerra, actuando como secretario. A comisión contou coa participación dos expertos profesor Eduardo Corbella Rico e profesor Francisco Javier López González. Os criterios empregados para a valoración das propostas seguiron o establecido nas bases publicadas do premio e comprenden o carácter innovador da idea presentada, a aplicabilidade práctica, o impacto social, ambiental e económico potencial e o contido de innovación social. Valorados estes aspectos, as propostas presentadas quedaron ordeadas en puntuación descendente. Entregada a súa proposta, a Comisión somete esta valoración provisional para ser debatida, no seu caso ratificada polo Consello Científico do IVADER. De acordo cos criterios de puntuación contidos nas bases do premio, o Consello Científico do IVADER, tal e como é preceptivo, tras analizar o traballo da Comisión encargada de valorar o premio, Rafael Crecente decide, por unanimidade, conceder dito premio a dona Elisca Farcova polo seu traballo a COBA. Ademais, o Consello Científico, seguindo o criterio da Comisión, decide conceder un accésit ao traballo Programa de Responsabilidade Social Empresarial da Reserva da Biosfera Mariñas Corullesas e Terras de Mandeo, presentado por doña Silvia Calvete Candal. Así mesmo, o Consello Científico quere dar as grazas a todas as persoas que participaron nesta edición, resaltando a calidade dos traballos presentados e animando os xoves científicos e científicas a participar na próxima edición. Dito isto, pues, comezamos coa entrega do premio e do accésit que recolle esta acta. Empezamos polo accésit a Sofía Candal, Calvete Candal, perdón, pues teño posto aquí Silvia e me estaba sonando raro. Sí, Sofía foi a tamén miña, coñezo ben. Sofía Calvete Candal recolle o accésit e entrega Pablo Ramín, director de IVADER. Recolle o premio desta segunda edición Rafael Crecente Elisca Farcova por seu traballo a COBA.
Mario Crecente, premio que, como sabedes, coleva unha dotación económica de 2.000 euros. Ben, pois agora vamos deixar que Elisca nos presente a súa proposta. Creo que é o que procede agora. Sí. Antes de comenzar a presentación, quería primero dar gracias a la comisión por el premio, que fue realmente una sorpresa muy grande. Pero tengo que decir que el premio no va solamente a mí, sino a Antón y Mariña, porque somos un equipo de 3. Entonces, Antón, por favor, vente para aquí. Porque realmente fue idea suya que un día yo comenté a idea nosa, porque estamos con eso ya varios años y se llama por hoy ¿por qué no lo presentaste? Entonces, muchas gracias, Sofía. Es una botella. Bueno, tengo que pasarme aquí porque tengo que pasar. Como vedes, se llama ACOVA. Antes de explicaros un poco más que ACOVA, voy a empezar un poco más xeral. A idea xera alrededor, como dixo David, de valorización de patrimonio etnográfico na zona da comarca de Valdeorras. Para os que non sepades onde está, pois teño aquí unha piña, que é unha comarca de galega na provincia de Ourense, que colinda xa co Bierzo de Castela e León. E é moi característica porque ali xusto se atopa o clima oceánico co mediterráneo, que fai que ten unhas características moi idóneas para o cultivo de olivos e tamén para o viño. Entón, no ano 45 foi ali creada a segunda denominación de orixe galega a de Valdeorras, pero ata hoxe en día na zona non existe ningún museo de viño ou punto de interpretación que explicase ou acercase máis ao visitante a cultura de viño, non? O máis próximo está en Monforte ou no outro lado en Ponferrada. Bueno, concretando un poquinho máis, o proxecto noso está ubicado concretamente en Belomartín de Valdeorras, que, bueno, moito seguro que ou coñecedes o barco ou a rúa, pois está xusto no medio. Ali está o Belomartín. É moi específico porque no seu concello atopanse máis que 150 covas. E agora, entón, que son as covas? As covas chaman ali localmente unhas adegas tradicionais que se utilizaban para a elaboración e conservación do viño. Como vedes, así de aspecto dende fora, parecen como uns casetos, unas portas grandes. Aquí esta rúa chamase o Caño. Estas teñen aspecto así como máis tradicional, máis rural, pero pola falta de planificación hai moitas, por exemplo, casas que se levaron a construir encima das adegas. Entón, falta xa o aspecto máis tradicional, digamos. Falta a planificación un pouco de conservación da súa protección hoxe en día. Por outra parte, de vez en cando se dades unha volta por Belomartín, atopares estes montículos pequenos, non sei se os vedes, que son como respiraderos, son realmente ventilacións das covas. Para mí me parece un elemento así moi pintoresco, porque así a nivel de altura son como nivel de altura de unha persoa e nada, eu na miña vida nunca vi algo así, menos en Moravia, que son da República Checa e ali hai algo parecido, pero aquí en Galicia non. Aquí os vedes máis de cerca. E nada, aquí ven un magnífico debuxo noso que explica un poquinho a estructura con algúns toques de Mariña que ali empezaba a debuxar. Entón, eu non sei, non teño aquí un... Sí, mira, aquí. Sí. Sí, vale. Pois realmente a cova é moi sinxela.
aproveita una inclinación de terreno, finalmente un burato, que, bueno, furado una terra, porque se busca un sitio donde haya una temperatura, humedad constante durante todo el año, porque eso es lo que interesa en la elaboración y conservación de viña. Entonces, normalmente se empieza furando, pasando un túnel, una galería dentro de la tierra subterránea hasta llegar a un sitio donde haya esta temperatura idónea, y después por otra banda verticalmente se empieza a furar desde arriba hasta encontrarse. Esta galería llamase o cubo, que la galería tiene una forma cónica y realmente apropia donde se derrama el vino. Esta parte o túnel llamase o caño, y digamos, esto es un tipo de una cova más iniciada, ¿no? Después pueden haber, hay muchas covas que tenían una anteadega que funcionan como un merendeiros, hay mesas, hay carreras, as familias venden tomar viño, as merendas, as festas. Outras covas tamén teñen un piso onde se chega ata a superficie, entón xa é a parte máis superficial, por onde se, digamos, metían as uvas pisadas dentro da cuba tradicionalmente, a partir dos anos 70 dentro dun tino feito de cemento, hoxe en día en cubos de acero inoxidable, pero está se volvendo outra vez aos tinos. E de aí, despois de cocer o viño, se baixaba e aquí se guardaba. Entón, espero que vos quede máis claro un poquinho de que estamos falando. E entón, a nosa idea é, porque por circunstancias familiares estás, digamos, bueno, digo máis ben que Antón é de unha de Valdeorras, bueno, é de ali, e na súa familia teñen varias viñas, hortas e dúas covas. E agora están en desuso, entón a nosa idea é, como queremos volver ao campo, pois era ver como podríamos, digamos, valorizar estes elementos y a veces un pouco vivir ali no campo, ¿no? Pero por outra banda, esta zona está últimamente moi valorizada porque hai moitas bodegas grandes, o godello está en auxe. Entón, cando se plantexa unha idea así, está pensando como podo competir con estas bodegas grandes, ¿no? Entón, se nos ocorreu que realmente a cousa é o circuito de cultivo, elaboración e comercialización, que procedería o cultivo, digamos, de viga e de outras, por exemplo, de produtos de horta, a elaboración de viño e de conservas, a súa comercialización xusto nunha destas covas. Ademais, por falta dese punto de interpretación, pues nos gustaría utilizar este espazo para informar sobre a viticultura e tamén, de certo modo, programar así eventos periódicos como teatro ou concertos, porque xa o temos feito, parece que gusta a xente. Entón, aquí vos quería agora mostrar a cova en concreto, porque esta idea presente para o premio en marzo, pero a veces estivemos, porque xa acabamos, facendo un coworking en Lugo, e, bueno, despois dos 4 meses dimos moitas voltas ao proxecto, entón hoxe día estamos xa con un proxecto, digamos, non en marcha, pero enfocado de outro modo. A idea original era rehabilitar esta cova, que é unha delas. Aquí vedes, bueno, aquí vedes que hai aquí dúas portas para dentro. Bueno, é sencillo. Isto é o piso superior, que vedes está bastante deteriorado. Por aquí se metían xusto as uvas pisadas para dentro de un tino que está por debaixo. E aquí a outra porta máis ancha, por onde se accede a Anteadega. Aquí está a cuba tradicional, aquí se ve, non sei se ve o tino. E aquí podedes observar a única inscripción que coñecemos das covas, porque tamén teño que decir que hoxe en día non se sabe moito sobre a historia das covas e por eso nos chama tamén moita atención de facer este proxecto e ir un pouco investigando sobre a historia. E nada, aquí está a entrada ao caño, aquí está o caño que podedes ver, bueno, aquí se utilizou tamén ladrillo agora, pero o chan, por exemplo, está de terra rizado e aquí é a propia cova. Non sei se o vedes ben. É
digamos que en outubro por ali empezamos a un pouco contar a nosa historia. E aquí, nada, si, dixen que, claro, queríamos originalmente rehabilitar a cova que non está, que está bastante abandonada, pero despois deste coworking chegamos á idea de que o mellor un pouco testear a nosa idea na outra cova, que vedes agora no vídeo, na outra cova familiar que se estaba utilizando ata fai uns anos, como vedes aí non hai que investir moito, entón ali queríamos comenzar. Vedes que xa hai ali elementos máis novos de restauración previa, pero bueno, ainda así mantén digamos, partes e a estructura así tradicional. Isto é a baixada polo caño, bueno, ali non se ve moito, e ese é o fundo. E nada máis, isto é a mirada, non se ve moito, pero aí xa o vi, non é? E isto é a mirada para arriba, porque o cubo é así na parte cónica, xusto para desembocar despois na... Ás veces o chamo de fuga, eu non sei se é un termo científico, pero un sí, outros non. Nada, entón, isto... Bueno, pois nada máis, gracias. Boas tardes, non sei se necesito o micro que non teña a voz de David. Bueno, os meus compañeiros teñenme cedido a honra de pechar este acto, así que teño a oportunidade de agradecervos a todos que teñades estado connosco hoxe nesta iniciativa que trata, como dixo David, de non só de premiar, senón sobre todo de incentivar, promover unha mellor xestión do territorio máis innovadora, máis sostible, pero tamén de lembrar a Rafa, facendo o que máis lle gustaría a Rafa que fixésemos, que é traballar. Traballar xuntos, unindo diferentes opinións, puntos de vista e profesionales, ¿no? Así que, bueno, un agradecemento especial tamén para os participantes, non só para a premiada, senón para os restos, o seu traballo fixo posible que estemos hoxe aquí, e tamén para Xavier Simón. E non me esquezo, o máis importante que me lembrou David que tiña que dicir é anunciarmos que vai haber unha terceira convocatoria deste premio Rafael Crecente e que pronto poderedes consultar as súas bases reguladoras na web do IBADER e tamén na web do Laboratorio de Telefonía. E aproveitando isto, pidovos axuda para axudarnos a difundir este premio, esta convocatoria, que o comentedes nos vosos traballos ou en calquera lugar, porque como me lembraba David, é unha convocatoria aberta a case todo o mundo. A única condición é que sexan egresados dos últimos 5 anos, pero de calquera titulación, de mestrado ou de grado, de calquera universidade galega do resto de España ou incluso do estranxeiro, acabo de enterades. Así que, bueno, as únicas condicións son eso, que sexa un titulado recente dos últimos 5 anos e que incentivar os mozos e mozas e enganchalos nesto do territorio e que o ámbito de aplicación sexa o territorio. A reiterar os agradecementos e ata o ano que ven, entón, bueno, o máis importante que tiña que dicir é que estades todos convidados agora a uns pinchos aquí no Ponte, non? Seguimos a David. Moitas gracias a todos. Hoxe o sector vai no ámbito vitivinícola. Vamos ao Ponte a tomar un viño despois desta peza para que nos vai a deleitar o compañeiro Marco. E a seguinte xeración que ven aí tocando forte.
Agora sí. Xa.